Hoxe é o Día Internacional das Persoas Xordas, é un día moi especial para a sociedade. Nós podemos construir e aportar na sociedade. As persoas xordas, dentro da sociedade, fan unha sociedade máis igualitaria, enriquecen a sociedade e podemos acadar así a igualdade de oportunidades. A lingua de signos suma e tamén favorece a inclusión social, a igualdade. E ao final, a lingua de signos inclúenos. Asociacións. Todos nós, hoxe demostramos, visibilizamos, mostramos a nosa sensibilización e fidelidade a nosa causa, unha causa común. Esa persoas que están ingresadas ou internadas, que pasan días ou xornadas ou semanas postrados nunha cama, pasan os médicos, pasan as enfermeiras e non teñen ningún tipo de contacto. Eso perxudica a súa estancia. A Federación Galega de Persoas Xordas ternos convidado a participar neste acto e nesta conmemoración do Día Mundial das Persoas Xordas. Saudar as autoridades que me acompañan, a conselleira accesible. Bo día. De Galicia, que un ano máis a FASPEGA contase con nós para participar neste Día Internacional das Persoas Xordas. Porque mellorar a calidade de vida dos galegos e das galegas é un piar fundamental do ben facer e da Xunta de Galicia e do seu presidente, ademais de ser unha meta compartida por todos os que estamos hoxe aquí. Nesta tarefa de procurar un maior benestar e situar as persoas no centro das políticas públicas. E compre prestar sempre unha especial atención a todas aquelas persoas que por unhas circunstancias ou por outras necesitan de máis. Ola. Hai ali tamén unha cousa preciosa. Sabedes que? Coñece peregrinos, veñen todos a Santiago, e ali estaban enfadados porque non ían os peregrinos. Entonces, nese pobo estaban enfadados porque en Santiago, coa catedral que vemos aquí, xa a vedes, mirade, pois é moi visitada. Entón, o pobo está nas casas, nos cruces dos camiños. Sabes que quere decir? Sabes que fai un grupo de xente morta cando aqueles persoas que están a punto de morrer, ou tamén persoas que están moi pretiño, ainda que esteñan enfermos ou non. A ver, isto é un milagro de Bouzas que explica o tema da concha. Ti te pos aí a frotalas así sin ningún sentido, pero isto ten un significado, é o símbolo do peregrinaxe aquí, non ves? Non ves aí? Que sempre levan unha concha. Pois agora contoche. Que levan incluso Día Internacional de Persoas Xordas. Grazas por vir.
Bien. Bien.